Bueno, pois nada, hoy vamos facer un repaso moi rápido das malformacións congénitas da man máis frecuentes que vemos nas consultas de ortopedia infantil, vale? As malformacións congénitas da man son como un enorme caixón desastre no que hai metido de todo, desde un dedo en resorte hasta as xenesias das extremidades. Entonces, é un pouco complicado nombralas, organizalas, clasificalas, ser tamén capaces de identificar na consulta e de distinguir o que é algo sin maior problema do que son lesións graves que poden asociarse a outros síndromes que poden incluso condicionar a vida do paciente. Entonces, as malformacións graves son pouco frecuentes, pero son moi importantes. Primeiro, porque xa vos podedes imaginar o impacto que pode ter na vida dunha persona, da súa familia, o feito de ter dedos pegados, ausencia de dedos, ausencia dunha extremidade, o impacto estético e o impacto a largo plazo. Ademais, o que vos decía, hai algunhas destas malformacións que despois veremos que hai que estar moi atento cando as vexamos porque suelen asociarse a síndromes que habitualmente son moi complexos. Para falar das malformacións congénitas da man temos un problema de terminoloxía, primeiro porque leva moito tempo utilizándose unha terminoloxía descriptiva que todos sabemos como funciona, que a combinación de un pronombre con dedo, falange, ostosis, que é o que nos vai indicar, o que nos vai facer máis ou menos unha descripción de que é o que temos diante. Por qué? Por que se siguen utilizando estas terminologías? Bueno, pois porque clasificalas é moi complexo. Houve moitas clasificacións ao largo da historia, esta é a última que se está utilizando agora, pero teñen moitos problemas. Primeiro, só vou pasar as diapositivas para que vexades o complexas que son. Son moi complexas, moi largas, moi difíciles de clasificar en cada grupo, porque además as malformacións teñen a mala costumbre de asociarse entre sí, de forma que podes ter unha malformación que entre en un solo destes grupos ou que non seas capaz de clasificala en ningún deles, vale? Entonces, por eso se siguen utilizando estas terminologías máis descriptivas. Independientemente da malformación que nos traia o neno a nena, que é o que temos que buscar sempre, o que imos buscar cos nosos tratamentos, a función. A función da man é o agarre, punto, vale? E o agarre, a man funciona como para facer presión, para facer agarre, en base a tres estructuras que as podemos considerar casi independentes, que son a palma da man, o pulgar, que é o noso poste móvil, e os dedos largos, e además moi importante a comisura, a primeira comisura, vale? Entonces, a capacidade que temos de agarre, as distintas formas de agarre van depender da relación que se establece entre a palma, os dedos largos e o pulgar, vale? Por iso é moi importante que cada unha destas estructuras teña unha correcta vascularización e unha correcta sensibilidade e, por suposto, que o paciente sea capaz de facer que ter unha función independente das dúas extremidades. Cando nos avisan os pediatras ou nos mandan os pediatras a consulta un bebé que naceu cunha malformación congénita da man, bueno, obviamente, además de valorar a malformación que estamos vendo, valorar o resto da extremidade superior, valorar a contralateral, sempre hai que facer unha exploración física completa, vale? Explorar un bebé tamaño estándar tardamos 30 segundos, o sea que é moi importante ver, sabedes que as malformacións ortopédicas tenden a agruparse, con lo cual non nos quedamos mirando para a duplicación do pulgar ou para a sinostosis radiocubital, hai que explorar tamén caderas, explorar o cuello, explorar os pés, como sempre. Cando hai que operar rápido en pacientes que traen malformacións da man? Bueno, pois moi poucas veces. Se estamos en un hospital comarcal e nos nace un bebé con unha malformación da man, hai moi pouca prisa por enviálo a un centro de referencia. Cousas importantes que temos que operar de forma urgente nos primeiros meses, pois liberar constriccións, sei que existen, que é algo moi pouco frecuente, ou ligar as polidactíleas a funcionales. As polidactíleas a funcionales, a maior parte das veces, vainas ligar o pediatra e ti nin te vas a enterar. O máis habitual é un sexto dedo supernumerario que según nace, lle poñen unha sedita, esperan a que se caia e punto, non te vas a enterar nin de que existe. Cousas que temos que facer antes do primeiro ano de vida, pois tamén cousas que son imprescindibles, sobre todo para desarrollar a pinza, pois por exemplo as pulgarizacións, se é unha hipoplasia de pulgar, pois unha pulgarización, algunhas sindactilias, por exemplo unha sindactilia terceiro cuarto na que hai un dedo largo pegado a un dedo máis corto, esa sí que convén facelo relativamente rápido para evitar a alteración do dedo máis corto, ou posicionar, por exemplo, un carpo nunha man zamba radial. E cando non temos que tocar, cando non hai que facer nada, que como vimos falando ao largo da tarde, case tan importante saber cando non hai que tocar como cando hai que tocar. Bueno, pois si podemos empeorar unha función, por exemplo, o que vos decía, como suelen asociarse as malformacións entre sí, se temos un codo ríxido e unha man zamba radial que pode permitir chegar á boca se centralizamos ese carpo, ou mellor deixa de chegar á boca, con lo cual temos que plantearnos se facelo ou non.
Se xa o neno desarrollou mecanismos compensadores, pois o mellor o neno ten a súa malformación, pero a súa función é prefuncional para a súa vida diaria, porque según vai crecendo el xa se vai buscando a vida para ver como arreglarse. Entonces, canto máis maior sea o paciente, o mellor temos que ser un poquinho máis precavida. E despois hai malformacións ou hai alteracións do desarrollo que non necesitan tratamento ou que esos tratamentos poden ser conservadores, como as camptodactilias, as clinodactilias, poucas veces van necesitar que lles fagamos tratamentos agresivos. E que é o máis frecuente, cal é a malformación máis frecuente que nos encontramos? Bueno, pois eso tamén é un pouco, está tamén un pouco en discusión, non se sabe moi ben. Por que? Porque, como vos decía, as malformacións conxénitas son un rango moi amplio de patoloxías, de malformacións, de alteracións do desarrollo. De feito, os que escriben sobre estas cousas non lle gusta nada que se lle chame malformacións, porque ten un componente peyorativo que non ten por que ser así. Non se sábese que hai moitas que pasan desapercibidas. Que se cree que é o máis frecuente? As polidactilias, as sindactilias e os dedos en resorte. Os dedos en resorte imos dedicar 30 segundos. Todos sabemos en que consiste. Os dedos en resorte dos nenos suelen ser congénitos, pero que pasa que habitualmente non nos detectamos hasta os 3 anos máis ou menos, porque a actitud dos nenos pequenos é en flexión. Entonces, cando suele detectarse o dedo en resorte? Pois cando o neno empeza a ir ao colexio e a profesora ve que ten problemas para agarrar o boli ou que agarra raro. Hai algún problema porque operemos aos 3 anos ou aos 4 anos? Ningún, vale? O sea que... Entonces, como a clasificación das publicacións é moi complexa e non servía para orientar a charla, decidín facer a miña propia clasificación, que está basada na observación clínica. O sea, que nenos vexo eu os jueves na miña consulta ou os viernes, cando recibimos os pacientes que ven directamente de primaria, pois vexo nenos que teñen moitos dedos, poucos dedos, que directamente non teñen dedos, que os teñen pegados, que os teñen moi largos ou moi cortos, ou que están torcidos. E despois vexo un mix de deformidades que poden afectar a muñeca ou o codo. Entonces, imos seguir a miña clasificación para enseñarvos uns casos clínicos. Empezamos cos nenos que teñen moitos dedos, que además vimos que era o que parece que é máis frecuente, que son as polidactilias. As polidactilias, tres grandes grupos: a preaxial, a duplicación do pulgar, a dos dedos centrales, que sería a central, e a posaxial, que é a duplicación do sexto dedo. Do quinto dedo, un sexto dedo, e o que vos decía antes, capaces de combinarse entre sí hasta el infinito e máis allá. Entonces, duplicación do pulgar. Cada grupo de patologías que vos vou ir enseñando ten a súa vez a súa propia clasificación, na que non imos entrar porque non estamos aquí esta mañá. Este é o tipo de duplicación de pulgar máis frecuente, pois un pulgar normoformado que ten un meta un pelín máis ancho do habitual e un dedo en posición máis radial, que suele ser hipoplásico, vale? Esta é a forma máis frecuente. A veces ese meta pode ter dúas carillas articulares, entonces a veces, además de facer a excisión dese dedo supernumerario, hai que facer tamén unha osteotomía, unha centralización do dedo máis cubital, se é funcional. Este é un caso que nos cedeu o Dr. Pombo, que está operado no último mes, máis ou menos, que é unha duplicación típica do pulgar, no que o que fixo foi unha exéresis do pulgar e unha centralización do pulgar funcional, vale? Estos nenos, a ver, todas as malformacións obviamente son alteracións do desarrollo embrionario. Estos pulgares, por moito que ti retires o pulgar supernumerario, non son pulgares que se desarrollaron con normalidade, con lo cual, por moi ben que os operes con 1 ano, 2 anos, pode ser que estos nenos en un futuro acaben tendo outros problemas que haxa que volver a operar. Entonces, estos pulgares suelen facer na adolescencia pulgares en Z, pero bueno, son funcionales. É outro caso, este operado por nós fai uns anos, tamén unha duplicación de pulgar, pero encima, cos dous, sabedes que hai como o meta, ten como dúas carillas articulares independientes, pero que ademais os pulgares eran hipoplásicos, con lo cual non pudemos facer simplemente a exéresis do pulgar, senón que o que fixemos foi unha pulgarización. Aquí o vemos. Unha pulgarización, retiramos os dous pulgares e collemos un segundo dedo que o transformamos en un pulgar, con un resultado bastante estético e con moi boa funcionalidade. Outro caso que nos cedeu o Dr. Pombo, tamén operado moi recientemente, na que aquí poñemos a contar dedos e sobran un montón deles, non? Temos, en esta radiografía, temos un pulgar en posición de pulgar e ademais outros 5 dedos centrales. E ademais, se nos fijamos, o pulgar parece que ten 3 falanxes. Na radiografía contralateral, igual temos 1, 2, 3, 6 dedos, un deles en posición de pulgar e ademais un pulgar trifalánxico, o sea que temos unha combinación dunha polidactilia
preaxial e unha polidactilia central. Entonces, que fixo o Dr. Pombo en esta situación? Bueno, pois na man que tiña ou un pulgar funcional, o que fixo foi retirar o segundo dedo máis radial para crear unha comisura, que vimos antes que a comisura é moi importante para o agarre, para crear unha comisura con un resultado estupendo. E na outra man, na que o pulgar, o dedo que estaba en posición de pulgar era hipoplásico, retirou ese pulgar hipoplásico e colocou ese segundo dedo que teóricamente sobraría en posición de pulgar, o sea, fixo unha pulgarización, tamén conseguindo pois un dedo en unha posición moi boa e unha moi boa comisura. Vale. Duplicación, o sea, a polidactilia posaxial, pois é isto, as duplicacións do quinto dedo, que habitualmente este bastante altas, suelen ser máis baixas, e esta é a que habitualmente os pediatras nos lle poñen unha sediña e ni nos enteramos de que existe. O que vos decía antes, hai que explorar o neno enteiro. Estas duplicacións, sobre todo, son moi frecuentes que aparezan tamén no pé. Os nenos que teñen duplicacións de dedos da man poden telas tamén no pé, vale? Pasamos dos nenos que teñen moitos dedos aos nenos que teñen poucos dedos ou dedos que non son funcionales. A hipoplasia do pulgar tamén é moi variable, pode ir desde pequenas alteracións no seu desarrollo hasta a ausencia completa do pulgar, vale? As hipoplasias do pulgar sí que son peligrosas porque estas sí que se asocian con frecuencia a síndromes complexos. Por exemplo, este neno ten un síndrome de Baxter e tamén o típico que no cole detectan que agarra mal o boli, explorámoslo, efectivamente bosteza, e por ecografía e por resonancia confirmamos que ten unha xenese o ligamento colateral cubital do primeiro dedo. Que lle facemos? Nada, porque o neno é perfectamente funcional, non ten dolor, con lo cual, nada de nada. Outra nena, está tamén un caso noso, que ten alteracións nas dúas mans. Nunha das mans é unha nena que ten de base unha anemia de Fanconi, unha das mans ten un pulgar hipoplásico e na outra man directamente unha ausencia de pulgar. Entonces, esta sería a radiografía da man co pulgar hipoplásico, este a man na que non ten pulgar. Estas son as radiografías. Esta nena viña con premio, traía unha luxación bilateral de cadera que tamén costou moito manter contenida. Esta nena xa ten 3 anos, aínda non conseguimos operala porque os pais non consideran tan importante que non poida agarrar, agora que conseguiron que estén as caderas reducidas e a espera dun trasplante de médula ósea. Entón, estamos aí a ver se os convencemos para facer a pulgarización. Este mocete conocino fai 2 meses, cando naceu, tamén un embarazo controlado, de xemelos, a irmán sana sin ningún problema, e o peque unha xenesia da man, vale? Se vos fijades, no muñón presenta 2 prominencias que teñen consistencia de uña, vale? É moi pequerrechiño, ten un mes, unha cousa así, mes e medio xa, e ten unha exploración de ombro, de codo normal, o neno é un neno sano, o resto está normal. Non sabemos se ten muñeca porque ten un pliegue que se podería corresponder co que será unha futura muñeca, e sabedes que os huesos do carpo empezan a aparecer un poquinho máis tarde. Entonces, de momento, que hai que facer con este pequerrecho? Protetizalo e pouco máis de momento, vale? Seguir vigilando o crecimiento. As sindactilias poden ser simples ou complexas. Sindactilias é simple, cando é a unión simplemente da piel. Complexas, que son as que aparecen tamén secundarias, asociadas a outros síndromes, cando hai tamén sinostosis ósea. As sindactilias simples, a súa vez, pode ser simplemente unha pequena elevación da comisura, hasta sindactilias completas, que unen por completo os 2 dedos e incluso a uña. Aí vedes, como vemos a imaxen da radiografía, hasta onde se eleva. Este é un pequerrecho que conocí en Antonte, que tamén ten un mes de vida e ten unha sindactilia completa, aparentemente simple, na man dereita terceiro cuarto, e sindactilia completa tamén terceiro cuarto na outra man. Aquí, non sei se vedes esta estructura aquí pálpase unha estructura ósea, aparte das súas falanges, palpa unha estructura ósea que non sei de que se tratará. Está pendiente das radiografías porque iso é pequerrechiño tamén. Como operamos as sindactilias? Bueno, pois con flaps cutáneos. Hai distintos tipos de zetaplastias, de flaps. Este sería o flap en escudo. Este neno xa vedes que ten máis cicatrices. Cando hai sindactilias de máis de un espacio, libéranse sempre de unha en unha, vale? Liberamos unha sindactilia,
para evitar o riesgo cutáneo e o riesgo vascular, sobre todo, cando esa sindactilia este resolta, liberamos a seguinte. Cal é o problema básico que temos coa sindactilia, sobre todo se os operamos moi pequeniños, que as comisuras se elevan co paso do tempo, vale? Hai que ser moi cuidadosos ca fisioterapia, o uso de guantes de presión, o cuidado das cicatrices, porque a tendencia é que a medida que o neno vai crecendo, a sindactilia se vai, o sea, a comisura vai subindo outra vez. Nunca chega a ser a sindactilia que tiña, pero sí que pode elevarse o suficiente como para necesitar volver a ser operado. Sindactilia complexa tamén é un caso noso que operamos en varias ocasións, un síndrome de Apert. Son frecuentes, o síndrome de Apert asocia craneosinostosis e asocia tamén sindactilias con sinostosis óseas. Estas son un pouco máis complexas porque suelen asociar tamén deformidades dos dedos. Vale, pois a ver, os nenos con dedos largos, macrodactilias. Bueno, as macrodactilias, que tamén son moi frecuentes nos pés, tamén pode, a macrodactilia é o que é realmente un aumento da grasa que recubre a grasa subcutánea, non suele estar afectada nin os músculos nin o hueso, ainda que o hueso crece de forma proporcional a esa grasa. Entonces podemos encontrarnos macrodactilias que son puramente estéticas, unha pequena diferencia ca man contralateral, hasta grandes deformidades. Que facer? Pois depende un pouco, porque tamén a macrodactilia tamén hai como dous grupos, un grupo que o dedo crece de forma proporcional ao resto do neno, ou podemos encontrarnos macrodactilias que crecen de forma exagerada con respecto ao resto do neno. Tratamientos múltiples, o de bulking, a retirada desa grasa excesiva que a podemos facer en todo momento, hasta epifisiodesis temporales e incluso chegar a amputación se necesario. É o que vos decía, hai que revisar o neno inteiro porque as macrodactilias son moi frecuentes nos pés e aí sí que dan problemas, porque calzarse cando tes un dedo máis gordo e máis largo que os outros é bastante complicado. Vale. Dedos largos, dedos cortos, braquidactilias. Podemos ter os dedos cortos por varios motivos, dedos excesivamente cortos, porque nos faltan falanges ou porque as nosas falanges son excesivamente cortas ou porque temos metacarpianos excesivamente cortos. Además, as braquidactilias, cando é por a falangia, suele asociarse tamén a sindactilia, o sea, son frecuentes as braquisindactilias. Esta nena o que ten é ausencia de falanges, sabedes que se empezamos a contar, só hai dúas, e además son de pequeno tamaño, e aparte, se vos fijades, a que sería a F2 imita a anatomía da F3, realmente é unha F3. Isto mismo no ven, vale? Braquimetacarpianos, o mismo, dedos cortos, pero porque o metacarpiano é excesivamente corto, sin embargo, o tamaño das falanges entra dentro da normalidade, vale? As inclinacións dos dedos, bueno, camptodactilia, clinodactilia. A camptodactilia é unha flexión excesiva que suele afectar, o máis frecuente, a interfalángica proximal do quinto dedo da man, vale? Múltiples causas, habitualmente, pois, este tipo de alteración ou inclinación excesiva dos cóndilos da F1, pero pode haber outras causas, como por exemplo unha inserción anómala dos flexores ou incluso bridas cutáneas. Tratamiento, a ver, son patologías ou alteracións que son moi funcionales, non suelen dar dolor e a alteración suele ser estética. Na camptodactilias podemos utilizar ortesis, pero non son moi toleradas e o efecto é como na escoliosis, o sea, o que se trata é que non avanza a deformidade. Pero xa vos digo, habitualmente son estéticas, sí que está o dedo inclinado, pero son moi funcionales, además suele haber antecedentes familiares, o sea que se toleran bastante ben porque xa o abuelo ten, entonces non pasa nada. E as clinodactilias, a clinodactilia é a inclinación lateral, habitualmente radial, que suele afectar tamén habitualmente o quinto dedo. A clinodactilia pode aparecer sin máis, sin causa aparente, ou pode aparecer asociada á presencia de unha falange de aspecto trapezoidal, que se suele chamar falange delta, aínda que non sempre ten por que ter ese aspecto triangular. É moito máis frecuente nos quintos dedos, aquí sí que as ortesis non son funcionales, tampouco suelen necesitar cirurxía, suele ser algo máis ben estético. Tamén normalmente teñen agarre en puño sin problema. Como os decía, habitualmente afecta o quinto dedo, pero tamén pode afectar o segundo dedo. Vedes aquí esta F2, que non chega a ser unha falange delta, pero sí que é unha falange máis trapezoidal. No mix, na miscelánea, que vemos con moita frecuencia nas nenas, sobre todo, a deformidade Madelung, esa inclinación excesiva, tanto cubital como volar, da carilla articular do radio, que dá un carpo triangular e que suele asociarse á aparición do que se chama o ligamento de Vickers.
suele estar asociada tamén a outras malformacións, sobre todo é moi frecuente que se asocie, é máis frecuente nas nenas, asociando a talla baixa que eu suele chamar o síndrome de Leri-Weill, e moitas veces é bilateral. Que hai que facer? Depende, se teñen dolor, operalas, múltiples tipos de osteotomía. Esta, fixemos unha osteotomía en cúpula do radio e un acortamento do cúbito, porque o dolor suele ser sobre todo por impingement cúbito-carpiano. Dentro dese magma tamén se incluyen as malformacións conxénitas da man, a sinostosis radiocubital proximal. Aquí vos poño no mismo paciente o lado sano, o lado ca sinostosis e a imaxen de TAC para que vexades a unión. Que facemos estos pacientes? Pois o mismo, habitualmente nada, sobre todo se son unilaterales, porque además, ainda que seas capaz de romper a sinostosis, de meter algo en medio, a tendencia é a volver a unirse, con lo cual tamén son nenos que desarrollan mecanismos de compensación e non suelen ter maior problema. En resumen, as malformacións das mans falamos das graves, son relativamente infrecuentes, pero hai que ser capaces de recoñecelas, sobre todo asocialas a outras patoloxías. Quedadevos sobre todo ca hipoplasia do pulgar, quedadevos tamén ca sindactilias, cando haxa sindactilia ósea, e sobre todo se a malformación é bilateral, vale? Hai que andar con moito ollo. E os obxectivos da cirurxía, se nos planteamos facer algo, mellorar a función da man e, se é posible, tamén a cuestión estética, pero tratando de minimizar as complicacións. Muy bien.